O concerto de Panxoliñas da Coral Polifónica de Chantada ven cargado de novidades este ano. Trátase dunha cita ineludible da Axenda Cultural Chantadina por estas datas e terá lugar este sábado ás 7 da tarde no auditorio. A entrada é de balde. A coral empezou precisamente cuns villancicos por o día da Navidad, alá por o ano 63, penso que no ano 63 ou así. Os de aquí que vivían daquela e que estaban no coral saben o mellor que a min, pero vamos, por os datos que eu teño empezou así. E creo que todos os anos, ou salvo aí uns cuantos anos, nos 70 ou 72, que puideron fallar, pero senón a Coral Polifónica sempre organizou o Festival de Villancicos. Desta volta a cita estará tamén aderezada con teatro e música que mestura o tradicional e o actual, facendo máis rico e diverso este concerto. Vamos meter dous grupos de aquí, un de teatro, que é Faro Miño, que o conocen todos os de Chantada. Tamén estarán as pandereteiras de Chantada cunha actuación máis temática relacionada con estas datas. Vai actuar ese grupo, por o que me dixo Marcos, o noso director, é un pouco, así, uns villancicos un pouco distintos dos estilos de antes, pero eu entendo que eso tamén é necesario porque as cousas tamén as hai que cambiar, hai xentes que ten outras ideas e outra forma de ver a vida e hai que admitir esa forma tamén de ver a vida. E despois ven a Coral de Lalín. A Coral de Lalín actual, penso que ten 2 ou 3 anos de existencia. Actual, estou falando. Pero ten algo moi unido á Coral Polifónica de Chantada. Que hai moita xente que o sabe, pero hai outra xente que non o sabe. É que a Coral esta de Lalín foi fundada por o ano 1960 ou por aí, a anterior, a antigua. E nese momento estaba de director ou de sacerdote en Lalín Jesús Mato. Fundou unha coral en Lalín. E esa coral veu actuar aquí en Chantada, creo que no ano 62 ou no 63. Non podo dicir fechas seguras porque non a sei. E actuou no casino. E a xente de Chantada, os grupos que había daquela que iban cantar á iglesia, pois animáronse e dixeron, bueno, pois por que non vamos nós tamén ter unha coral? E fundouse a Coral de Chantada. Coincidiu tamén, ademais, de que viñera, en esas épocas, viñera don Modesto, un dos fundadores da Coral de Chantada, viñera de cura pa aquí, e fundouse a Coral de Chantada, que sigue existindo hoxe. As voces da coral estarán tamén noutras celebracións navideñas na vila, como é a Festa da Residencia de Maiores e outro evento organizado pola parroquia de Santa Mariña o 29 de decembro.